As obras iniciadas esta semana na AC305 o seu paso por Rianxo mellorarán notablemente a seguridade nun treito da vía comarcal que non permitía ata de agora o desprazamento de peóns. Executarase unha senda peonil ao longo de máis un quilómetro pola marxe dereita da estrada que conectará os lugares da Casilla, o Araño e Burés. Dase así resposta a unha bella demanda veciñal e do propio Concello, posto que se trata dunhas zonas que contan con gran número de vivendas. Falo de anos non agardando por este investimento no noso Concello. As primeiras beirarrúas novas que se fan no vial AC305, que levamos tempo tamén facendo un pouco seguimento, insistindo diante da Administración que para nós eran absolutamente necesarias para, de alguma maneira, aumentar a seguridade vial no noso municipio, non? Ademais, concurrían determinadas circunstancias de tipo persoal nalgúnas familias afectadas neste vial que exixían dunha actuación, non? A senda desenvolverase en dous treitos, o primeiro dende Burés ata o lugar do Xens, onde conectará cun paso xa existente. O segundo tramo discorrerá entre Contres e a Casilla. As obras contan cun investimento de €500.000 e un prazo de execución de 6 meses, polo que poden estar rematadas de cara á próxima primavera. Xunto a elas, acometerase unha actuación adicional noutra marxe da estrada coa execución dunha senda en Burés, axudicada por un importe de €50.000.